Vou analizar un caso de violencia simbólica que se dou hoxe no Twitter comigo, pero fino, porque é unha dinámica habitual que todas as persoas vemos na rede e fora da rede, con coñecidos e descoñecidos, nos nosos traballos, en todo. Primeiro, poño o contexto. Había unha publicación onde falaban desta presentación de New Gaza. Ves unha presentación onde que todo isto non comprobei se é certo ou ia, pero daría igual, porque o tuit orixinal a persoa dicía gardade isto, e cando un día que irades pensar o que é maldade é isto, non? E aínda está morrendo xente en Gaza, pero xa hai, non, ricachóns creando, non, a nova Gaza, saían uns edificios da hostia, non, como, mirade que bonito vai ser. Isto é así. E eu, de feito, fixen varias reflexións en redes sobre como un país emerxente, que é un país do que nos alegramos, de onde invirte os fondos de inversión e son moi rentables, é moitísimas veces un país que sae dunha guerra. E nesta publicación alguén lle poñía yo no tengo tanto tiempo libre como para darles importancia ni relevancia. Deberías planteártelo. E aquí xa hai unha superioridade. A mí non me gustou nada isto. Eu compartino, aquí ven un pouco a miña provocación. É certo que eu puiden provocar isto. Mais era un convite a pensar. E bueno, a ver, o Twitter é así. Non me pidades perfección. Non podo ser tan estoica sempre. E daquela eu compartino dicindo, indo ao que falo sempre, non? Isto é sociedade evasiva. Finxir e ignorar o mal é a madurez. Porque ademais hai unha superioridade cando lle di deberías planteártelo. Deberías ser tan listo como a min que eu, con despreocuparme da maldade, vivo feliz. Simplifico a vida. Todas as fórmulas, eu non me complico como a ti, é que ti daslle moitas voltas. Todas as fórmulas, vale? Que vos din, porque a min dinmo, e hai xente que a min me ve tamén. E logo sigo eu. Ignorar o mal, os malos, e todo o que está ou fai mal, é o que permite que iso avance. Este foi, é certo que eu citei, non pode ser unha provocación. E contéstame o tipo, era un tipo. Que era un tipo é importante, sobre todo para a última mensaxe que me deixou. Madre mía, Eva. E aquí hai algo moi importante. Di o meu nome, porque usar o nome das persoas é algo que crea intimidade, non? E non pon a coma do vocativo, que isto xa pode crear unha polémica en Twitter, pero bueno. Dime el que capacidade de demagogia evasiva. Evasiva, ollo, xa proxecta o que eu digo, pero el di, non, veo tus 10 e subo a 20, non? O meu é evasión e ademais demagoxia. Tenemos para ser viernes. Traga bilis, que al final se te va a hacer bola. E ponme uns emojis de simpáticos. Traga bilis, ollo. El entende que no que eu digo hai veleno. Sí. No que eu digo que é isto de cousa de ignorar o mal é o que permite que avance. El contestou isto. Eu sentín, non? Porque a violencia síntese no corpo. A mí me pareceume violento isto.
É como estas cousas, non? Que eu non quero empezar a dicir que non é demagoxia, que pa evasivo el, que bilis, se non hai nada agresivo no que eu digo. Pode haber unha provocación, non digo que non. Mais non desde a agresividade. E daquela eu lancei unha pregunta e escribina en castellano para que non sacase o comodín de a mí háblame en castellano, que non te entendo en gallego. Porque, carallo, do outro ben que entendiu, pero, claro, é que isto podería ser a coma do vocativo, podería ser unha polémica. Pero el háblame en gallego podería ser unha polémica que ademais o saca de onde eu coloquei, que é dicir, ignorar o mal permite que avance, non? Pénsao, non? Eu non fun, porque eu non son tan chula, non lle dixen, deberías planteártelo, sí, como a él, pero daquela eu lancei a pregunta de, en castellano, ¿cuál es el efecto transformador de ignorar la maldad que lleva al ser humano a buscar beneficio de una guerra? El ignora, el pasa e vive feliz. E daquela eu pregúntolle, e cal é o efecto transformador diso, non? Que ti estás tan orgulloso, porque el vese que ten fachenda, e convida a que te lo plantees. Bueno, pois eu, daquela dime cal é o efecto transformador. E aquí pasou algo, tío, que era brutal. O tipo primeiro escribiu: suéltame el brazo, por favor. Es viernes por la tarde. Búscate otro mejor. Eu lino. Dijo, mima, suéltame el brazo. Eu fago unha pregunta de forma respectuosa, non? Cal é o efecto transformador diso? Suéltame el brazo. Porque el seguramente si sinte que eu estou no agarrando do brazo, en plan, daquela dime por qué, non? E convénceme de que esa é a maneira, non? Es viernes por la tarde, é como... Igual que me dixo, como estás para ser viernes por la tarde, en plan, mira, non me coma la cabeza os viernes que estou eu aquí. Bueno, si xa sempre ignora el mal, o viernes por la tarde, que isto parece que a ética é unha cousa así tamén como as relacións intermitentes. A ver, cando me ben, que fan unha concentración, en favor de todo lo bueno, eu collo unha bandeira e vou ali, porque isto sale no Instagram. Pero venres pola tarde está mal tempo, sabes? Todo mal aí, Búscate outro mejor. E venres pola tarde el ten que relaxarse, non como a min, que os venres pola tarde vou a Twitter molestarlle as señores como a el. Pero eu despois entrei e vin, se isto... Cando fixen o pantallazo, hai 46 minutos, e logo hai 30 minutos, el borrou esa mensaxe, xa non está ese comentario, e escribiu un novo comentario 15 minutos despois, que di, suéltame el brazo, por favor. Es viernes por la tarde e non me apetece nada perder el tiempo. Aí o tes. Eu xa o entendera, A mí non un señor que se exprese pouco e mal, eu entendo. Pero aquí veu... E aquí é onde ves, el non se estaba comunicando comigo, el estaba colocándose por encima de mí, ¿sí? Non me apetece perder el tiempo, porque a él, se eu lle pregunto unha pregunta con base ética, cal é o efecto transformador disto, contestarme é perder o seu valioso tempo. E aquí, por iso dicía que é importante saber que é un home, introduce o xénero. Búscate outro entrenamiento máis útil, mujer. Se queres entrenarte na arte de falar das cousas importantes, muller, busca outro sitio onde entrenar. Porque el non vai ser o meu adestrador, porque non vai perder o seu valioso tempo con a tía que bota bilis por todos os lados, como a min. Un venres, que el ten cousas moi importantes que facer e necesita relaxarse de estar sempre ignorando as cousas importantes.
para ser feliz. Sí. Necesita el desconectar os venres pola tarde, porque ignorar o que importa é cansado, é cansado. Ter un diálogo adulto, maduro, sobre cousas importantes, só é dar nesta violencia. Eres unha intensa, eres unha exagerada, non vou perder o tempo nesa tontería. Como dicir, se eu xa o sei de sobras, para que eu vou falar contigo, muller? Si, explica moitas cousas. Bueno, eu creo que se entendiu. Creo que se entende e creo que todas as persoas sabemos ese momento no que sentimos que se nos exclúe e que se nos despreza por non crear unha conversa precisamente que non sexa evasiva, que sexa madura, complexa, para falar de temas complexos e non sexa eu simplifico e paso e proba que é mellor. Como unha persoa que colle esa superioridade de búscate outro entrenamento, outro para as túas conversas así, porque eu vou sobrao, di isto en algo que naceu de que te convida a probar a non adicar tempo a pensar na maldade humana. Son ratiños, hámsters na roda. E son iso que eu digo. Non é o tipo que che fixo un ghosting. Non é o tipo que se coloca e che fai esta violencia simbólica en redes. Non é o maromo que agora sí, agora non, e cando a mí me apetece, tranquila que eres moi intensa. Son suxeitos políticos. Estas persoas logo votan e participan da política a todos os niveis e vivimos neste mundo. Vivimos nun mundo onde quen menos traballa ca cabeza máis violencia deste tipo exerce sobre as persoas que traballamos ca cabeza. Que dicía hoxe en Twitter que non sei se entendín demais ou só entendín o suficiente para hai anos tomar decisións para vivir en coherencia entre o que penso, o que sinto e o que fago. Dentro de que a coherencia absoluta é imposible. Lévame a ser un pouco, dicía eu hoxe nas redes así, como un fallo, non? Do sistema, unha avaría. E o sistema sempre me quere arranxar. E a forma na que o sistema me quere arranxar é esta. É con violencia simbólica. É dicirme, se sigues por aí, vas quedar excluída. Se sigues por aí, non te quero. Non te quero porque me faz cuestionarme cousas. Primeiro, fazme cuestionar, non? A min, que quería ter unha conversa sobre cousas importantes e ti lévasme a valorar se a conversa que teño é un discurso que eu habito. É sempre esa violencia. Que é correctiva. Pero eu non me corrixo.